Os humanos somos os únicos animais que creamos unha cultura na que se basea a organización da nosa civilización. E esta cultura non é uniforme na súa orixe nin no seu desenvolvemento. Cada comunidade humana ten peculiaridades que a distinguen doutras comunidades. O estudo de cada cultura permite ter respostas sobre por que somos dun ou doutro xeito e intuir o noso futuro. As persoas que realizan estes estudos reúnense na Sociedade Antropolóxica Galega. A visibilización do papel da importancia da antropoloxía e do traballo de investigación e a divulgación dos contidos culturais, sobre todo a patrimonio inmaterial de Galicia. De que sirve saber se despois non o divulgas, non? Entón, a Sociedade Antropolóxica Galega pareceume unha excelente vía para facelo. Xa que hai esa falta de institucionalización do que é a antropoloxía, sobre todo aquí, a razón de ser de Saga é fundamental, porque está cubrindo un oco e é un oco grande. É importante para todas as persoas dun pobo para recoñecerse, saber que cousas o rodean, reafirmarse na identidade para ter un elo cos antepasados. A antropoloxía é a ciencia social que se encarga do estudo dos seres humanos na súa dimensión cultural e social, non? Por lo tanto, é unha ciencia holística de conxunto que abrangue moitos aspectos, dende aspectos que teñen que ver coa arqueoloxía, aspectos lingüísticos, as crenzas, como nos organizamos a nivel social, o parentesco, a religión, os ritos, bueno, todo o que nos configura como seres culturais e seres sociais que é a característica definitoria do ser humano. A idea de conformar esta asociación cultural dedicada ao que é o fomento e a divulgación da antropoloxía, nese senso amplo que abrangue historia, arqueoloxía, etnografía e demais, nace da constatación de que, bueno, en Galicia hai un tecido asociativo amplísimo dedicado ao patrimonio, sobre todo patrimonio máis material, pero o campo do patrimonio inmaterial quedaba como un pouco orfo, non? Entón, seguindo un pouco esa estela, de forma moi modesta, pero inspirados naqueles pioneiros, non? Do Seminario de Estudos Galegos, pois foi o que nos levou, non? Pois hai máis de 10 anos a formar esta asociación cultural, donde ten cabida moito máis xente que profesionais da antropoloxía, non? Porque, como digo, temos unha visión amplia e facemos cousas moi diversas que entroncan de forma transversal con outro tipo de ciencias, non? Ou incluso da arte. E foi o que nos levou a fundar esta asociación pensando precisamente neso, na visibilización do papel da importancia da antropoloxía e do traballo de investigación e a divulgación dos contidos culturais, sobre todo a patrimonio inmaterial de Galicia. Galicia como sociedade, como cultura, a nivel antropolóxico é un auténtico paraíso, porque a nosa cultura é unha cultura... A cultura non é un fósil, non é algo inmutable, non? Sino que é froito dun proceso de cambio histórico pues, desde sempre. Pero como somos un pobo con unha longa historia, por lo tanto, con unha cultura que se foi cimentando capa tras capa, como se fose unha torta destas, non? Destas 1000 hojas, deses pastéis, pois temos, en términos, diríamos, arqueolóxicos, unha potencia, unha profundidade cultural moi grande, con unha gran diversidade e con moitos matices e moitas particularidades locais, co cual fai especialmente interesante a nivel antropolóxico o seu estudo. E dáse un paradoxo en Galicia, non? Que malia ter esa cultura tan interesante, tan potente, ese patrimonio inmaterial tan rico, con cuestións que en outros lugares de Europa simplemente son apuntes etnográficos en libros do século XIX, pois malia toda esa riqueza, en cambio, a nivel académico, non temos, por exemplo, en ninguna das 3 universidades galegas o grado de antropoloxía ou máster de antropoloxía. É dicir, non temos a posibilidade de formarnos dentro do sistema universitario galego para coñecer a nosa propia cultura e para estudala. O meu interese pola antropoloxía naceu hai uns 5 anos, xa que eu empecé a facer
cursos e estudos de etnografía, de mitoloxía, dese tipo de temática, non? Pero realmente eu creo que a antropoloxía eu tiña xa un interés non consciente xa de moito antes, porque sempre me interesou escoitar a xente maior, por exemplo, os meus avós, a xente das aldeas, sobre costumes, sobre ritos, sobre santuarios, sobre todo ese tipo de cousas, non? Despois vivín en México durante 11 anos e traballei en prensa como fotógrafa e tamén de forma non consciente me interesaba a etnografía e a antropoloxía porque ia ás comunidades dos indígenas a falar con eles, a entrevistalos, a facer fotografía. Non foi ata que volvín aquí a Galicia no ano 2017-2018 que xa me interesou dunha forma oficial, non? Foi aí cando coñecín a Rafa e a Sociedade Antropolóxica Galega e entón empecé a colaborar con eles xa de forma activa e pois agora pois estou aí xa de forma plena. Ben, eu decidín formar parte da Sociedade Antropolóxica Galega a proposta de Rafa porque aparte de maravillarse co que un escoita, co que un recolle, eu sentía que todo iso había que divulgalo, de alguna maneira. De que sirve saber se despois non o divulgas, non? Entón, a Sociedade Antropolóxica Galega pareceume unha excelente vía para facelo. Sobre todo, tamén por unha razón sentimental, porque todo o que eu levaba recollido, por exemplo, na comarca de meus pais, que era a comarca do Ortegal, eu sentía que non estaba recollido de forma suficiente e vin tamén unha forma de facelo, non? E despois tamén, o que me gusta da sociedade é o espírito de grupo que temos, non? É dicir, de animarnos, de compartir conhecemento, de compartir cousas. Eu estou directamente implicada en dúas revistas, en dúas publicacións da saga. Unha é a saga Revista Digital de Investigación, é unha revista que é totalmente online, digital, accesible a todo o público, non hai que pagar unha cota nin nada disso. A outra revista foi unha idea para desenvolver outro tipo de antropoloxía, non tanto na escrita, porque hai moita produción escrita, senón tamén potenciar o que é antropoloxía fotográfica, a fotografía etnográfica, non? É dicir, outra forma de facer antropoloxía, a súa inmensa riqueza. Todos os días descubres algo novo, o sea, é algo indescriptible. Eu tiña, efectivamente, uns coñecementos, pero é verdade que precisamente por compartir, por investigar e por seguir escarbando toda esa información, é increíble como hai cousas que sempre están, que te sorprenden, que pensas que xa sabes abondo e non, todavía sigues aprendendo, non? E despois tamén como está sempre a cultura en movimento, non? En transformación. Eu creo que o que vale a pena é reflexar a transformación e a evolución das persoas e dos grupos e das comunidades. A diversidade cultural que nace das experiencias particulares de cada comunidade é unha riqueza porque aporta diferentes formas de interpretar o mundo, distintos puntos de vista da realidade. Os estudosos da antropoloxía achegan un compendio de coñecemento sobre as diferentes sociedades que serven como guía para o comportamento humano, aportando unha base sólida para o benestar social. O meu interese principal, que aparte me serve como disculpa a hora de que me abran portas, é o tema do entroido. É un tema amable e digamos que dende aí, se as conversas se desvían a outros temas, pois atrapoas e vou tiro por aí tamén. Realmente o que preciso realmente é de ter unha visión xeral dese mundo que está desaparecendo realmente. Despois hai os temas moi diversos, Xustáns en Ponte Caldelas, a elección do alcalde pedáneo, todo o que corría ao redor desa cerimonia,
e a importancia despois para as casas, non? Que tamén o tema do entroido. Importante despois tamén para estudar o tema de como se relacionaban as casas unhas con outras. Entón, o interese é moi amplo, no meu caso. O problema é que seguen aí, algúns se volven a recuperar, pero digamos que o que lles daba sentido era unha forma, un modo de vida que xa non existe. E un modo de vida que realmente entronca con outras culturas tamén, pero na liña do tempo, cara atrás, é un modo de vida que vai moi atrás, enraiza séculos atrás. E esa civilización só permanece hoxe en día na memoria de 4 veteranos. Xente que participase como actor principal, non só do entroido, calquera outro ritual, calquera outra cerimonia, xente que foi actor principal neses tipo de fenómenos, quedanos 4 ou 5. Aqueles que foron espectadores, que estiveron presentes e viron, xa non actuaron, foron público, quedanos algo máis. E despois nos quedará a xente que escuitou falar na casa. Ai, tal cousa se facía. Pero claro, a información vai se degradando, ese é o problema. E esa é a responsabilidade que nos corresponde a nós. De polo menos que quede registro diso, e que haxa coñecemento diso. Pero claro, é unha responsabilidade grande que a nós, e realmente, tal como estou dicindo, somos os últimos que ainda podemos tocar a través dos recordos da xente a ese modo de vida. Se somos realmente os últimos, é unha carga grande a que cae sobre nós. Nós, e cando digo nós, estou pensando máis ben en a academia, as administracións públicas. Xa que hai esa falta de apoio ou de institucionalización do que é a antropoloxía, sobre todo aquí, a razón de ser de Saga é fundamental, porque está ocupando ou está, digamos, cubrindo un oco, e é un oco grande, en la que nós teñamos esta boa vontade e é unha devoción realmente o de sair ao campo e indagar, etc., para que sexa sistemático o estudo e a recolección de datos. Evidentemente ten que haber unha institución detrás. E aí está a pregunta. Aí está realmente a pregunta. Onde está a institución? O estudo antropolóxico da sociedade galega, dende a prehistoria ata hoxe, amosa que somos un territorio onde a poboación atopou solucións propias, creadas por nós mesmos. Como exemplo podemos ver as diferentes solucións construtivas ou os diferentes rituais simbólicos. As singularidades galegas foron exemplo para comunidades doutros lugares. Isto xustifica a importancia do traballo feito polos estudosos da antropoloxía. Hai elementos que conforman claramente a nosa singularidade. Algúns van mudando, vanse perdendo, e outros se acentúan. Por exemplo, a nosa vinculación coa morte é unha característica, un trazo cultural que marcaba moi ben, non? Particularidades da nosa cultura, non? Que hoxe en día vai mudando. Outra cousa clara, a lingua. Cada pobo fala unha lingua e cada lingua reflite a forma de ver o mundo dun pobo, e a vez as linguas condicionan a nosa forma de ver o mundo. Por lo tanto, como galegos e galegas, temos unha forma de ver o mundo que tamén ven condicionada pola nosa lingua, que é unha particularidade propia, non? O sentimento de pertencia, o sentimento de identidade, de arraigo ao territorio. Hai moitas particularidades que siguen estando aí visibles e que configuran o que é a nosa identidade, e hai outros aspectos que foron importantes para definir a nosa identidade que están mudando ou incluso algúns se ven amenazados. Eu creo que a nosa identidade sigue sendo clara e non sufre un risco. Quizáis o que máis perigo hoxe en día corra, que é básico para a cultura un pobo de identidade, sexa a lingua. Pois o meu interese pola antropoloxía ven de novo. Eu creo que dende que teño, non sei, memoria, non? E sempre quixen ser arqueólogo.
Despois, bueno, por cuestións meramente prácticas e, entre outras cosas, porque non se pode estudar antropoloxía en Galicia, acabei sendo economista, pero despois conseguín poder estudar a carreira que eu quería, que era antropoloxía, darme conta que a ciencia que estudaba todo eso que a mí me interesaba, dende o pasado hasta a diversidade cultural, era a antropoloxía, e logo poder dar o paso de dedicarme profesionalmente, tamén como antropólogo profesional e como docente, a este mundo que me parece, claro, isto é subxetivo a ciencia máis bonita, con maior poder de transformación personal que hai, que a antropoloxía cultural e social. Para min, a antropoloxía, a nivel personal, aportoume todo. Deume lucidez para entender o mundo, abriume a miña visión, fíxome máis tolerante, comprender o valor da diversidade cultural, a importancia da cultura, a importancia da identidade, pero a vez tamén saber establecer conexións con outras xentes que a priori parecen moi diferentes e que temos conexións moi profundas, non? Para min, quizás, é o obxectivo máis importante, non? No que traballamos, pois, é achegarlle á cidadanía e, sobre todo, tamén as autoridades, non? Que son os que teñen que xestionar o público, que a diversidade cultural é o gran tesouro da humanidade, non? Que a existencia de culturas diversas, de diversas linguas, de diversas formas de estar no mundo, é o tesouro, é o que nos fai o que somos, non? Que non é un problema, senón que é unha riqueza. Ben, a antropoloxía é unha ciencia moi importante, humanística, e non só é importante por iso, é importante para todas as persoas dun pobo, para recoñecerse, saber que cousas o rodean, porque moitas persoas saben da súa zona, no propio pobo, pero non saben o que hai noutra esquina do país, non? E é importante tamén para reafirmarse na identidade, para ter un elo cos antepasados. Eu penso que esa é a grande importancia da antropoloxía. Eu creo que iniciativas como a nosa, ¿no? Iniciativas que parten da base do tecido social e asociativo, encamiñadas a isto da divulgación e ao fomento da investigación da antropoloxía son máis necesarias que nunca. Unha polo proceso que estamos vivindo de globalización da cultura, que moitas veces é unha ameaza para a diversidade cultural, e outra porque a cidadanía tamén ten que ser actor, ¿no? Activo, ¿no? destes proxectos de aventura, de búsqueda, de coñecemento da túa propia cultura e do valor que eso ten, non? No, e aparte que nese valeiro que neste país houbo dende a Guerra Civil, realmente os nomes máis importantes realmente foron nomes foráneos. Realmente que queda da nosa participación, non? Nesa recollida ou rescate desa cultura que ao final, isto que chamamos cultura tradicional, realmente é unha civilización coa que xa estamos mantendo xa hai unha distancia, xa son outros con respecto a nós. E de feito somos os últimos, a última xeración que podemos ter contacto con esa cultura que se está apagando, ou esa civilización que se está apagando e desaparecendo, somos os últimos. De todos os xeitos, eu son optimista, porque eu penso que nos nosos días estamos vivindo como un revival, non? Da etnografía e da antropoloxía no noso pobo. De todos os xeitos, hai que dicir que habería cousas que mellorar a nivel académico. Por exemplo, non sería demais que houvese unha carreira de antropoloxía no sistema universitario galego, non? E despois tamén que as distintas disciplinas foran un poquinho máis abertas, non? A hora de colaborar unhas con outras, que foran os estudos máis transversais, non? Estou falando especificamente da etnografía da historia, por exemplo, non? Exactamente, e mesmo coa arte, non? É dicir, que nas carreiras relacionadas con arte que haxa algo de antropoloxía, non? O estudio das artes non tiñamos esa posibilidade de antropoloxía. Me gustaría moito ter esa oportunidade e poder ver esa antropoloxía da arte, que é moi interesante, non? É moi... Que hai por detrás, que mundos hai aí, non? Que visións diferentes do mundo, non? E outra cousa tamén importante, creo que hai que tamén ter
unha visión un poquinho, hai que ter dúas visións, unha enfocada no sitio e outra máis amplia, non? Porque daste conta de que, ben, somos o que somos, temos estas tradicións, temos estas celebracións, estes ritos, estas, bueno, toda a cultura e tal, e pode darnos a impresión de que somos bichos raros, non? Pero abrimos un poquinho o lente e vemos que, ben, vemos sempre teremos cousas comuns, non? Con outros povos, non? Esa parte, digamos, eso que se chama cultura tradicional, que está desaparecendo sin ter sido suficientemente estudada, coñecida e valorada. Ese é o problema. E aí é onde temos que entrar dende a iniciativa social para suplir e avanzar nese coñecemento non só do actual, sino de isto que está mudando e que tamén está desaparecendo e que é fundamental para entender a cultura europea. Os traballos antropolóxicos feitos por eles explican como somos e por que somos así. Explican por que interpretamos a vida dunha maneira e non doutra, ou por que o noso universo simbólico é dun xeito determinado. Eles aportan unha bagaxe de coñecementos que explican a nosa sociedade. É moi importante coñecernos para avanzar socialmente. Traballan con entusiasmo na Sociedade Antropolóxica Galega.